Paquete, Iván, pasa para allí, hombre, ¿dónde vas? Pasa para allí. No pasa nada. Lo único por sacar las rales. Pero vas a salir, entras tú no barullo, ¿no? Se llama, como dos que están pegados. Es donde son esos dos, no se para ninguno. No sé qué pasó, tampoco, pero igual. Se pega. Pues esa é boa. Unha cousiña así de boca. Escoita, unha cousiña de boca, joder. Dixe de boca. Non me acaba de convencer estes actividades, pero eu veño a pasar un rato con ele. Unha patada da calcaera, el acabouse. Además que chegábamos tarde porque estábamos ben. Claro, chegábamos tarde. Diceslle unha cousa a un e dice que malo eres e acabouse, sabes? Pero non... No, pero é que ao menor contacto xa estamos moi encima, joder, la gente. Sigue dando ese nivel que pasa. Os contactos reciben cando é